O Pazo de Goiáns acollerá a terceira edición do Campeonato de Baristas de Colexios de Educación Especial. Organizado co Centro Manuel López Navalón, o certame congregará un total de 14 alumnos. Os mellores baristas dos colexios de educación especial daranse cita o 15 de maio no Pazo de Goiáns, un campeonato práctico que se celebra na especialidade de servizos de restauración dos centros de toda Galicia. Donde se va a potenciar y a impulsar la tercera edición del campeonato para lo que es nuestros alumnos de escuelas de hostelería de educación especial, dentro del ámbito de la formación hostelera inclusiva que tenemos en Galicia, y esta edición, otro año más, se vuelve a celebrar en el Pazo Goiáns, en Boiro, que es un escenario perfecto para convertir la pasión por el café en una auténtica plataforma de visibilidad y oportunidades. Campeonato lo que promueve es el talento y la inclusión. Nace con una clara vocación, reconocer el talento, el esfuerzo y la capacidad profesional de los alumnos de la Escuela de Hostelería de Educación Especial, fomentando su desarrollo personal y su proyecto laboral en el exigente sector de la hostelería. Haberá diferentes probas para os participantes. Os 14 inscritos deberán preparar dous cafés expresos, un capuchino latte A e dúas bebidas de café especiais sen alcohol. O xurado, ademais, estará composto por persoal especializado no sector. Las pruebas serán valoradas por un jurado compuesto por docentes de hostelería, maîtres, baristas profesionales y otros expertos del sector que evalúan aspectos como la técnica, la creatividad, presentación, explicación del trabajo realizado, higiene y protocolo. Este evento cuenta con la colaboración técnica de la Escuela de Hostelería de Coruña, de lo que es Paseo As Pontes, que presta su apoyo durante el desarrollo de la competición. Además, el equipo de formación de Templo Cafés, integrado por mis compañeras Mariana Mini, Mónica Bauza, Jaime Francisco García y yo, un servidor, Alfonso Miguel Aguado. Unha actividade que se celebra no Pazo de Goiáns e que organiza o Centro de Educación Especial Manuel López Navalón. Dar as gracias eu pola parte da parte organizativa do evento, pois darlle as gracias sobre todo ao Concello de Boiro, que é un dos máis implicados, a Café Templo, e despois aos patrocinadores e colaboradores que xa nombrou anteriormente Alfonso, entonces eu xa non os vou nombrar outra vez a todos. E nada, solo desexar que sexa un evento que saia todo moi ben e que poder continuar en futuros anos, a ver si pode ser a cuestión, non? O evento repercute na formación dos alumnos e tamén no fomento de actividades educativas celebradas en Boiro. O Pazo de Goiáns acolle así a sete institucións. A repercusión que ten non solamente para a empresa ou para o colexio, senón o que representa para os cativos e cativas que concursan en este proxecto. Quería nombrar especialmente, e así o vou a ler para que non se me olvide ningún dos centros que participan. E temos como por non, por suposto, a Manuel López Navalón de Santiago de Compostela, ao Infanta Elena de Monforte de Lemos, ao Paixón de Nigrán, a Saladino Cortizo de Vigo e a Pontevedra, ao Colexio de Pontevedra, e ao María Mariño da Coruña. Unha actividade que serve para potenciar a inclusión dos alumnos dos centros de educación especial de toda a comunidade. Sobre todo de ter este evento, pero sobre todo que é o importante, que é a inclusión e a oportunidade que teñen estes rapaces de participar neste concurso e de ter a oportunidade de realizalo e levalo a cabo desta maneira tan significativa e poñendo ademais todas as partes implicadas, tanto os patrocinadores como os centros, desta maneira tan especial, facendo un día de concurso no que eles son o centro de atención e non solamente polo que poidan aprender, sino polas sinerxias que poden salir dese evento. Así.